Ola, moi boas, Carla, Brais, Nati, benvidas e benvidos a estes encontros de finalistas dos premios Martín Codas da Música. Neste caso estamos, como todas e todos tamén que nos estades vendo podedes observar, cas finalistas e os finalistas da categoría de Blues, Funk e Soul. É un placer falar con vos, poder vervos as caras, por fin, que levábamos moito tempo xa sen vernos. E nada, a primeira pregunta obrigada é como recivistes esta noticia de que sodes finalistas? Por aí, chicos, decir primero. É por Vou teléfono. facer a orde, a ver, empezamos, Narci, Brais, Carla. Eu foi por teléfono. Pero ese xa sei, home, digo, o que sentiche nese momento que foi por teléfono xa sei. Foi unha alegría enorme, aparte chamoume Nas, sabes, que diste, non sei se me chama por isto ou por outra cousa, e de repente, cando mo di con esa desparpaxo que ten a nosa amiga en común, Nastasia, pois foi unha alegría tremenda, estivemos aí casi gritando, non? Un fenómeno fan, foi moi divertido, un día de maio moi chulo, moi chulo. Bueno, Brais, no teu caso, ti xa gañaras unha vez noutra categoría, pero bueno, xa foche gañador. Entón, isto tampouco te colleu así de como a primeira vez, supoño. Como a primeira vez non, a verdade é que sí que me sorprendeu. Ademais, tamén me chamaron por teléfono e foi unha persoa da cal non me acordo. Creo que se chama Xiana Lastra. Si unha persoa excelente. Bueno, a verdade é que sí, flipei bastante porque con toda a calidade de músicos que había en esta categoría, non? Que estamos aquí un pouco organizados, porque ademais, de repente, aparecemos os tres amigos, tres persoas que nos queremos moitísimo, que nos seguimos moitísimo, nos respetamos, e bueno, realmente non contaba. Así que é verdade que cando fui gañador da edición de Músicas do Mundo en 2018, pois foi un recoñecemento brutal, acababa de sacar o disco, e bueno, a verdade sempre te colle por sorpresa isto, porque é tanta xente que está traballando e tanta xente boa que pode estar calqueira, realmente calqueira merece este recoñecemento e ser finalista dun premio, non? Hai moita calidade no país. E ti, Carliña? Pues yo, siguiendo con lo que dice Brais, mismo también una sorpresa porque también teníamos a más amigos también en la categoría, estaba Udra Trío, entonces teníamos ahí a un montón de compañeros y vamos, yo no me esperaba repetir nominación, es la segunda vez que estamos como finalistas y en mi caso, claro, estábamos justo en pleno confinamiento y me llamó Marga Ramos, que es una de mis mejores amigas también, entonces además, claro, te da la noticia a alguien que también quieres mucho y al final es la fiesta del amor. Compartes nominación con gente que quieres, te la da una persona que quieres y todo es así. Sí, esta categoría en concreto, eu quería facer tamén fincapé un pouco no que acababa de dicir Brais, que sodes tres amigos, tres persoas que ademais incluso compartistes, non, proxectos e outros estilos musicais, ademais, super diferentes a estes nos que estades como finalistas, porque sodes persoas que levastes unhas carreiras, non, bastante así camaleónicas, como a quen di, o que comentábamos antes, pois Brais deixara o funk para irse así por outros derroteiros e agora de repente volveu a meterse de pleno. Carla e Narci, pois vides tamén moito dos coros, non? Dos grupos corais. Narci tamén estamos moi acostumados a escoitalo, por exemplo, cantando jazz. Digamos que eso, que sodes uns proxectos, non? Pois que agora mesmo estades ademais nunha categoría na que se poden englobar tamén un gran número de estilos. Por eso, quería que me contasedes un pouco como vivides vos os vosos traballos actuais, dentro de que, como os definiríades? En pouquiñas palabras, Na mesma orde de antes, se queredes, así facilitamos. Eu realmente non chego a pensar nunca en vou facer isto, vou facelo outro. E se tivera que mirar obxectivamente o que este trío, creo que no fondo é música de autor, non? É dicir, música de autor que te podes atopar con calquer pois estilo ou calquer pau dentro do beat, non? Ou dentro do groove que intentamos que é a proposta pois inicial, non? Eu comparto con Narci, pois un pouco mesmo, é dicir, nunca me propuxen facer un estilo ou outro. É certo que sempre na miña música predominou
o funk, o tema étnico, as músicas do mundo, sempre tiven arraigo con diferentes estilos. Realmente nunca considerei que deixase o funk, e incluso as miñas cancións teñen unha base moi soul e poden ter unha base que tire moito a África, moito a Brasil. Acontece isto a Narci e Carla para mí sempre o dixen, é a raíña do soul aquí na terra, así que vamos a ver, ao final ti fas cancións e realmente todos nos poderíamos encasellar en música de autor, non? O que pasa que despois, pois dependendo do que soe, hai xente que lle soa máis a unha cousa, xente que lle soa máis a outra, e penso que o máis importante é ter unha personalidade propia. Cando está Carla Green, que a súa banda, ves a Carla Green e ves a súa música. Cando está Narci en varias vertentes que temos visto, pois igual, e penso que no meu caso eu consideraría da mesma maneira. Bueno, y en mi caso es algo diferente porque no tengo esa faceta de compositor que tienen Bryce y Narci. Entonces, yo me quedo en la faceta de intérprete e intentar dar personalidad a las canciones. Pero bueno, en mi caso siempre fue la versatilidad, siempre me encantó. Al final es cantar, que es lo que más amas en la vida. Y la oportunidad de estar 8 años en el coro de Arrag, a conocer a gente como Narci, la oportunidad de ser corista de Bryce, de ser de Straz y los Zeta, y de repente decir, vale, pues, ¿qué me queda que me encantaría hacer desde que era pequeñina? Pues un grupo de soul. Y la vida, pues, me regaló a los Demons, porque la pena de esto es no poder estar aquí los 6, y ahí está. O sea, con ellos es soul porque se pudo dar la situación. Iso mesmo, bueno, ao final, un pouco que nos pasa a todas, no? O amor pola música en sentido universal, aínda que despois sempre vallas por un camiño ou outro, e tamén iso teñen moito estes premios, que ao final é unha gran festa precisamente para que todas e todos festexemos xuntos, así que como tal, tedes por aí os botellóns que moi amablemente vos fixo chegar Martín Kodax, que hai que agradecerlle tamén que permitese, bueno, que se desenvolvan estes encontros, tamén ao resto de patrocinadores dos premios, e con quen ides beber ese viño que tedes aí. Eu espero que algún comparta comigo. Agora van decir todo así contigo e con esperar a reunir al grupo y en un momento en el que podamos estar de verdad los 6 en un sitio y con tranquilidad, porque hasta ahora solamente estás quedando con el tiempo justo para poder ensayar y seguimos en estos tiempos de nueva anormalidad, ¿no? O sea que... Pois eu, se vos son sincero, ainda non provei este viño. A ver, fui finalista moi mal. Teño 3 botellas, no, a ver, é broma, sí que o provei, pero o que quería decir é que non abrín as botellas, non abrín ninguna, teño as guardadas e parece que me dá un pouco de pudor rompelas. Realmente non son un grande seguidor do viño branco, non é, gustame máis o tinto, teño que decirlo, pero bueno. As botellas gustanme. Eu parto sempre da sinceridade, Isto non quero decir que son bonito, porque son bonitas todas e cada ano son diferentes, tamén hai que decirlo. Bueno, e eu realmente, antes reflexionando sobre o que decía Carla, porque eu máis que nunca, e neste proceso, porque nós, o Dea Trío, xa estamos inmersas tamén no segundo disco, que xa está grabado, o segundo traballo, e realmente, se teño que brindar, celebrar con alguén, vai ser cos compañeiros do Dea Trío, con Zalo e con Marto, porque me sinto, xa non é arropado, me sinto apoiado, me sinto nunha banda, me sinto nunha sociedade, nun grupo que realmente se está demostrando que estamos sendo así. Non é Narci Rodríguez, é o Dea Trío. Sí, ao final somos familias, non? Que sempre falamos agora tamén co tema este do confinamento e os distanciamentos e tal, que ao final as bandas somos como familias somos convivintes unhas persoas cas outras, porque ao final son a segunda familia que tes. Así que nada, pois moitísimas grazas a vos por este encontro e tamén a todo o mundo que nos está a ver.
E nada, convidarvos, a vos darvos moita sorte, por suposto, e convidarvos a todas e a todos a que sigades o día 21 de outubro a gala dos Premios Martín Kodax por streaming desde a nosa web. E sen máis nada, moitísimas gracias, un bico, e que a música non pare. Ana. Gracias, Iana. A todos. Grandes.